amigos, compañeiros, moitas grazas por estaros aquí a acompañarme neste momento. Pois asumo a alcaldía de Coles con pleno coñecemento do que significa tomar decisións, priorizar e asumir responsabilidades. E fago nun momento particular, a un ano do remate do mandato. Iso non é unha debilidade, é unha responsabilidade engadida. Asumo esta alcaldía con orgullo de ser a primeira alcaldesa da democracia de Coles, e non é un símbolo. Sinto presión, que me decías, que isto é abrir todo un abanico e dar oportunidades a xente moza que tome perspectiva. Un ano por diante para levar a cabo, para porse a fronte algún proxecto prioritario que queira desenvolver? Sí, os proxectos o que comentábamos é continuar cos proxectos que tiñamos e dar un impulso aos proxectos que estamos empezando. Como decía antes, hai unha zona que temos, a Finca do Diestro, un desarrollo da Finca do Diestro, como decía, os polígonos agroforestais, e tamén estamos facendo un proxecto de identificación de todas as vivendas baleiras que temos e de todas as ruínas que temos para poder sacarlas ao mercado.